Un comentario en Facebook. O alcalde de Viana do Bolo, que me quererá contar. A ver. SUV puntos suspensivos. Subtropical. Subversivo. Hola, desde esta asociación exiximos ao alcalde de Ourense que por favor cese inmediatamente as hostilidades. Claro, subscribídevos. Estará animando a xente a que se suscriba a Noticias Dispersas. Que majo o alcalde de Viana do Bolo. Porque é subnor... Non, iso non pode ser. Como me vai dicir iso? Durante este programa poderían aparecer anuncios aleatorios. Pode que de bancos que se preocupen polas persoas ou de eléctricas que coidan do medio ambiente mentres se preocupan polas persoas, así como doutras empresas coas que estamos en total desacordo. Cousas do capitalismo, xa saben. Saúdos, hoxe... Hola, que tal? Como poden ver no mapa, mañá en Ourense haberá sol por todas partes. Por suposto, agardamos chubascos por toda a provincia de Ourense. Chubascos que poden ser entre fortes, moi fortes e fortísimos. Tamén haberá treboadas e tormentas que provocarán danos inimaginables ao longo de toda a provincia de Ourense. E, como non, agardamos tamén a formación de tornados desde o Ribeiro a Valdeorras, tornados que arrasarán con todo o que vayan atopando no seu camiño, provocando, por suposto, imaxes dantescas desas que tanto nos gustan os medios de comunicación. No seguinte mapa vemos a radiación cultural na provincia de Ourense. Os concellos que aparecen pintados de verde teñen unha programación cultural entre moderada e alta, e o concello que aparece pintado de vermello ten unha programación cultural nula ou inexistente. Falamos, por suposto, do concello de Ourense. Foi todo. Ata mañá. Muy buenas noches. Hoy contamos con la presencia del presidente de la Diputación de Ourense en un año 2002 cargado de importantes expectativas para Ourense. Y por qué no decirlo, para mí mismo. A ver si aprendo a mirar a cámara. Muchas gracias, presidente, por acompañarnos en esta entrevista. Por cierto, hoy está especialmente guapo. Este año empieza con Ourense como líder indiscutible de la creación de empleo y de todas las cosas buenas y puras del universo. Un especial informativo. Facede, pareceme bárbaro. Non, eu non vou ir. Estou de vacacións.